canto custa unha imaxe ven de volver a ver os retratos que fixen cando rodaba a miña primeira película, Lenmar, que ainda non saí. O que fago no vídeo ensayo precisamente é facer visible todos esos pactos, toda esa infraestructura do cinema que moitas veces, ou case sempre, mellor dito, está agochada nos filmes. O que trato un pouco é de combinar materiales ensamblando diferentes elementos. Emprego materiales textiles como son colchas, mantas, alfombras que teñen máis unha connotación personal, como un axoar familiar, algo que remite ao fogar. E por outro lado contrapoño con elementos que teñen máis que ver ca mobilidade, como poden ser rodas. Cara ao final de Belas Artes como que me empecé a interesar polo formato do pano e digamos que foi a miña ponte de Belas Artes a moda. Levo facendo diferentes coleccións moi inspiradas nun ambiente decimonónico. O obxectivo principal é apoiar os meus estudos de tese que precisamente están enfocados no universo do pano de artista.